Moi boa tarde, benvidos a todos a un dos actos, sen dúbida, máis emotivos que organiza o Concello de Gondomar. Esta tarde coñeceremos as 12 gondomareñas do ano, as protagonistas desta quinta edición do calendario de mulleres que elabora a Concellería de Igualdade de Gondomar, co obxectivo de divulgar e poñer en valor a traxectoria vital e os logros destas 12 mulleres. 12 grandes mulleres que co seu traballo diario, cos seus coidados e co seu sorriso teñen servido para mellorar a calidade de vida de centos de persoas ao longo de todos estes anos. Algúnas delas xa non están connosco, pero o seu legado perdura. Pedimos ás homenaxeadas neste ano 2024 que nos acompañen aquí no escenario e imos a coñecelas tamén por orden de representación neste calendario cos meses. No mes de xaneiro temos a Celsa Fernández Alonso e hoxe nos representa e nos acompaña o seu neto Roberto Valverde. Gracias. María Alonso Fajo. Carmen Fernández Álvarez. Aurora Pérez Lorenzo. Cruz Barros Rodríguez. Socorro González é a filla de María Gloria Martínez Álvarez. Abelina Comesaña é a filla de Julia Pérez Otero. Alicia Reñones é a filla de Delia González López. Carmen Ferreira Martínez. María Luisa López Castro. Marta Sánchez é a filla de Conchita Quintás Núñez. E Iván Vila é o neto de Alcira Salgueiro. Presentados todos e xa connosco no escenario, póñanse cómodos e disfruten da increíble voz de Lucía Doval, que nos acompañará neste acto e que interpreta a continuación Bienvenidos al show. Xa non son pequena,
sendo eu a vez. Contan nas revistas que agora se leva o marrón. Eu non teño nunca prendas así, dame igual, xa non penso finxir. Xa chamei a moita xente en media hora, abro as portas do balcón. Teño gana de contarvos que estou triste e tamén de subidón. Benvidos ao show dunha vida en borrador, de mil noites de baixón. Pode que haxa descontrol. Benvidos ao show, luces, cámara e acción. Haberá festas e amor, pode que algunha obsesión. Benvidos ao xa non son pequena, tampouco son maior. Non sei se un reloxo pode medir un sensor de alta precisión. Están todos agardando, dame medo que haxa tanta expectación. Só me quedan 3 minutos para abrirvos dunha vez o corazón. Benvidos ao show dunha vida en borrador, de mil noites de baixón. Pode que haxa descontrol. Benvidos ao show, luces, cámara e acción. Haberá festas e amor, pode que algunha obsesión. Benvidos ao show. No ano 2020, a Concellería que dirixe Nuria Lameiro elabora o primeiro almanaque para dar a coñecer o papel das mulleres galegas destacadas e moitas veces silenciadas, escritoras, científicas, actrices, políticas. E co paso dos anos, a selección cada vez foise facendo máis difícil. Por eso xurdiu a brillante idea de destacar as mulleres máis cercanas, as mulleres da nosa contorna, comerciantes, hostaleiras, labradoras, mestras, modistas. Elas son as protagonistas deste calendario. Ten a palabra a concelleira de Igualdade e tenente de alcalde de Gondomar, Nuria Lameiro Valverde. Boas tardes a todos e a todas. Boas tardes. Dende a Concellería de Igualdade seguimos facendo un gran traballo. Xa este é o 5º calendario, un calendario especial, xa que aquí están 12 mulleres representativas do noso municipio, 12 mulleres dignas de mencionar, que loitan polos dereitos das mulleres de Gondomar, 12 mulleres para o recordo. Co primeiro e segundo calendario, como ben dicía Paula, nosa compañeira, quixemos facer un percorrido a 24 mulleres que tamén loitaron polos nosos dereitos a nivel nacional, como pode ser Clara Campoamor, Rosalía de Castro, Emilia Pardo Bazán, María Pita, Elisa e Jimena Fernández de la Vega. No terceiro calendario, centrámonos na comunidade autonómica, con 12 mulleres non menos importantes, Sela Arias, Ángeles Alvariño, Elisa Patiño, Pura Durán, entre outras. O ano pasado fixemos un homenaxe ás nosas veciñas de Gondomar, veciñas que participaron activamente no desenvolvemento social, cultural, político e educativo no noso municipio, como pode ser Esther Estévez, Rosalía Alonso, Mariluz Divina Chestelo, Carmen Giraldez, Teresa de Jesús de Lis, Elena Moreira Fernández, Rosina Cau Código, Consuelo Costas, Yemina López, Carmen Franco, Dolores Martínez e Carmen Valverde. Xa para ir rematando, quero agradecer a colaboración recibida e a implicación do tecido asociativo e das familias. Gracias por hoxe estar aquí connosco. Deixo
Constancia, xa miro para María Luisa, como concelleira, exconcelleira de Igualdade, constancia que dentro do Centro de Información a Muller seguimos e seguiremos loitando duramente polos dereitos e deberes das mulleres e homes, co fin de conseguir unha sociedade igualitaria. Polo tanto, Paula Montes, continuamos. Moitas gracias. E agora sí ten chegado o momento de ir coñecendo as nosas protagonistas. No mes de xaneiro temos a Celsa Fernández Alonso, comerciante e hoteleira. Dende moi nova traballou no Ultramarinos que rexentaban os seus pais, a casa de Pepe o Gordo. Ali despachaba xénero de todo tipo e facía comidas para as xentes da contorna. Nos anos 40 fundou a Casa de Bodas Soleiro, nome que adoptaron do alcume co que se coñecía o seu home. Soleiro foi, sen dúbida, unha das casas de bodas referentes no Val Miñor e que ela rexentou ata que continuou co legado o seu único fillo. En febreiro temos a María Alonso Fajo. As súas andaduras comenzaron nun posto na Praza de Abastos de Gondomar vendendo verduras, bacallau, queixos, legumes polas mañás e polas tardes traballaba na horta. Fundou a tenda de alimentación María porque quixo ter un modo de vida propio e non depender do marido. Hoxe rexentada esa tenda polos seus fillos. Erguíase ás 3 da madrugada para ir ao Mercado Central de Vigo en busca das mellores froitas e verduras para a súa tenda. Pola mañán era dependenta e pola tarde agricultora. En marzo temos a Carme Fernández Álvarez, filla de labradores, viuse obrigada dende moi nova a asumir moitas tarefas. Con 4 anos coidaba do rabaño de cabras. Con 8 guiaba os bois na labranza e aos 12 xa era unha traballadora máis nas tarefas do campo. Con 16 comezou a vender os seus cultivos polos mercados. Tivo que criar só ao seu fillo facendo malabares para compaxinar a crianza, atender o campo e ir aos mercados. A súa paixón é o canto e dende hai 27 anos participa na coral polifónica Santa Eulalia de Donas. En abril temos a Aurora Pérez Lorenzo. Traballou dende moi nova como empregada do fogar e nas labores do campo. Máis tarde aprendeu o oficio de costureira, corte e padronaxe, chegando a traballar para grandes comercios ao mesmo tempo que axudaba os pais no negocio familiar a tienda de Vicente. Con 22 anos, emigrou co seu home ao Brasil ata o ano 1967, data na que regresaron a Vigo, onde abriron o bar Lobo do Mar ata o ano 1975. No 76, un ano despois, reformaron a tienda de Vicente para abrir Casa Cándido e así regresan a Peitieiros. En maio nos representa Cruz Barros Rodríguez. É a primeira tractorista de Gondomar. Sacou o carné de tractor no ano 85, traballar na Escola Agraria de Agraña. Grazas ao seu tractor, puido traballar os seus campos e tamén os dos veciños e veciñas, cultivando millo, patacas e dándolle de comer o gando. Cando chegaba o verán, ademais das actividades agrarias, traballaba como empregada do fogar en Nigrán. Con sacrificio e esforzo, conseguiu sacar adiante 7 fillos. En xuño, María Gloria Martínez Álvarez, mestra. Foi mestra nas escolas de Sobradelo, preto da Cañiza, onde viviu e coñeceu o seu home que era militar. No tempo da guerra tivo que ir combater e ela, para non quedar soa, regresou a Borreiros. Tivo o seu primeiro fillo e para sustentar a familia deu clases particulares. Era unha persoa moi próxima ao seu alumnado e tamén á veciñanza. Cando a mestra titular de Borreiros non podía dar clase, acudía a ela para que a sustituíse. Julia Pérez Otero, mes de xullo, ten un don especial, xa que cortaba aireadas, habilidade que lle ensinou a súa avoa. Ao principio non cobraba polas súas intervencións, pero a xente, como vía que se curaba, dáballe a vontade e agasallos. Compaxinaba esta actividade co traballo no campo, co que contribuía á economía da casa. En agosto temos a Delia González López, muller emprendedora. Dende moi nova comezou axudando a economía familiar a través do seu oficio de costureira.
Con 24 anos casou e pasou a rexentar unha tenda en Couso co seu home. Inicios difíciles e duros con 2 fillas e 2 sobriños ao seu cargo. Co tempo, a tenda comezou a vender pratos cociñados e naceu así Casa Celso. Con ela, ao fronte dos fogóns, chegou a ser un restaurante de referencia. Tivo que superar un cancro de mama, reforzando así a súa capacidade de loita e superación, características que acompañaron toda a súa vida xunto coa súa faceta participativa. Chegamos a setembro con Carmen Ferreira Martínez, Carmen do Salón Hoteleira. Criouse no negocio familiar adicado a tenda, bar e salón de bailes chamado Salón, en Morgadáns. No ano 1985 herdou o negocio familiar que pasou a ser rexentado por ela, o seu home e tamén os fillos, traballando arreo de luns a luns, sen descansos, en días libres, nin vacacións. No 2003, tras quedar viúva e con varios problemas de saúde, pasoulles o negocio ás súas fillas, as cales son a terceira xeración que está ao fronte do salón. En octubre temos a María Luisa López Castro. É a primeira muller que formou parte do Concello de Gondomar. Toma posesión como concelleira de Igualdade, Benestar Social, Educación, Xuventude, Formación, Emprego e Cultura durante 2 legislaturas. Dedicouse ao cuidado da casa, da familia e a crianza de 3 fillos ao mesmo tempo que participaba activamente no tecido asociativo de Borreiros. Outra das súas facetas é a de escritora e conta con varias publicacións: Recuerdos, O voto perdido, Nombres de mujer, Sentimientos del alma, Nacer, vivir e morir en Borreiros. Andadura que iniciou cando tiña 13 anos. Ela vai a dedicarnos unhas palabras. Gracias. Gracias. En primeiro lugar, moitas gracias ao señor alcalde Paco Ferreira e a todos os seus concelleiros polo traballo realizado, sobre todo Nuria, porque sempre me equivoco, te chamo de outra maneira. Un enorme agradecemento por facer este calendario a mulleres que pertenecen ao campo, que pertenecen á agricultura, tamén a Conchita, que esa sí que estuvo baixo a miña responsabilidade cando era concelleira. E, sobre todo, agradecer ao pueblo de Gondomar o cariño tan grande que no seu momento, durante os 8 anos que fun concelleira, me regalou. Sei que me quixeron, que eu fixen o que puden por todos os que acudían aos nosos departamentos, que os defendín con todo orgullo. Si algo fixen mal, pido perdón, pero xa pasaron tantos anos que xa prescribiu todo. Sí que me sinto moi orgullosa, señor alcalde, porque temos, dentro das 12 mulleres, 3 pertenecen a Borreiros. Ah, que sí. Ben, unha delas son eu, non nacín en Borreiros, pero considérome como se hubiera nacido non en Borreiros solo, sino en Gondomar. Amo Gondomar por encima de todo. E se algún día Gondomar me necesita, aquí estou, porque faga falta. E vivo en Borreiros, calle Esparela, número 6. Non dou o número de teléfono porque é moi problemático. Gracias a miñas compañeiras que están aquí, que hoxe nos organizastes este homenaje, e gracias por contar conmigo, e que vou a decir que sigas traballando como estás facendo. Ti e o teu equipo. Perdona que te trate de ti, pero para min, con Rocío, que pertenece á parroquia de Borreiros, Nuria, Iria, no, ao revés, sí, está bien. El señor de uniforme no lo conozco. Oh, sí, buen hombre. Quita. Espera que me acuerde. Eso. Simón. Bueno, gracias a todos vostedes e gracias ao pueblo de Gondomar por hoxe estar aquí e acompañarnos. Para nós é un orgullo, verdad? Que se hubieran acordado das mulleres de Gondomar. Vale, gracias.
chegamos xa ao final do ano prácticamente. En novembro temos a Conchita Quintas Núñez, que sendo unha nena comezou os seus estudos musicais coa mestra de piano Rosina Peralba e amosaba un gran talento, compromiso e interese pola música. Interrompeu a súa traxectoria académica para casar e formar unha familia e non foi ata décadas máis tarde cando retomou a súa carreira. No ano 1983 licenciouse no Conservatorio Superior de Música de Vigo e comezou a súa andadura como a primeira directora do Conservatorio de Música de Gondomar. E chegamos a decembro con Alcira Salgueiro Salgueiro. Adicou a súa vida a traballar os seus campos e os que non eran da súa propiedade, ademais de criar os seus fillos con moito sacrificio. O ter que emigrar o seu home, durante un tempo tivo que facerse cargo da familia dos Campos de la Soa. Conta cunha habilidade especial na elaboración dos queixos de tetilla, habilidade que lles ensinou tamén a outras familias do concello. Pedimos para elas un forte aplauso. E seguimos con música. Lucía Doval interpreta Eco. Nun tempo que late moi lonxano, conten as máis bellas do lugar, que era desexosa de alguén pra falar, e con eco foi topar. Mentres por 1000 horas conversaban, Zeus noutros 1000 peitos aniñou, era na busca dun run culpável, a eco castigou. Condenada sempre a repetir as últimas verbas dos demais, farta de sentirse incomprendida, fixo dunha cova o seu fogar, fixo dunha cova o seu fogar. Era eco, era eco, era eco, a que fixo soar a nosa voz, a que fixo soar a nosa voz. Sexa noite escura ou alborada, sexa un berro xordo ou un cantar, sexa nunha cova ou labirinto, será eco quen responderá. Era eco, era eco, era eco, a que fixo soar a nosa voz. Eco é como quere ser, nunca logra, castigou sen deixala ter propia voz, e coa súa dor lonxe o temor facémonos seco, ai seco. Era eco, era eco, era eco, a que fixo soar a nosa voz. Era eco, era eco, era eco,
Podes abrir o micro? Que quero agradeceros especialmente estar aquí, que me fai moitísima ilusión, porque teño que dicir que Conchita, unha das homenaxeadas, foi a miña primeira profesora de piano, porque eu estudiei piano aquí no Conservatorio de Gondomar. Faime especial ilusión estar aquí e facer isto por ela. E se todas as demais mulleres que están aquí son igual de especiais que Conchita, de verdade mereceno. Grazas, Lucía. É unha honra para nos terte aquí outro ano máis. A continuación, representantes do tecido asociativo, concelleiras e seguridade farán entrega dos ramos ás homenaxeadas. Subirán por aquí, baixarán por aquí. Comezamos coa fundadora de Chupipostres e Baneta Food, Águeda Ubeira, que faralle entrega o ramo a Roberto Valverde, o neta de Celsa Fernández Alonso. Nardi, presidenta da Asociación de Mulleres Rurais San Bieito de Gondomar, entrega a María Alonso Fajo. Iria Lamas, concelleira de Educación, entregaralle o ramo a Carmen Fernández Álvarez. Simón Domínguez, xefe da Policía Local de Gondomar, entrega a Aurora Pérez Lorenzo. Rocío Goberna, concelleira de Turismo e Comercio, entrega a Cruz Barros Rodríguez. Beatriz Núñez, directora do Espazo Lectura, entrega a Socorro González, filla de María Gloria Martínez Álvarez. Lola Correa, dramaturga e directora da Aula de Teatro Municipal de Maiores e Adolescentes de Gondomar, entrega a Belina Comesaña, filla de Julia Pérez Otero. Eva Méndez, psicóloga e directora sanitaria de Aprehendo, entrega a Alicia Retoñes, filla de Delia González López. Teresa Salgueira, da entidade local menor de Morgadáns, fai entrega a Carmen Ferreira Martínez.
Paco Ferreira, alcalde de Gondomar, falle entrega a María Luisa López Castro. Blanca Fernández, axente ambiental da Xunta de Galicia e directora de extinción de incendios forestais, falle entrega a Marta Sánchez, filla de Conchita Quintás Núñez. E Soledad Couto, directora do CEIP Chano Piñeiro de Gondomar, falle entrega a Iván Vila, o neto de Alcira Salgueiro Salgueiro. Despois de tantas emocións, continuamos coa máxica voz de Lucía. Cargamos pilas co seguinte tema. Interpreta Dragón. Non chamei, a porta estaba aberta, eu cheguei flotando, nunca souben a fundirme, só arrepentirme de que sempre todos o disfrutan, pero sigo soa, se apagan as luces, dime que todo va a estar ben. Dame moito medo quedar atrás, quedar soa cas miñas fantasmas, berro e non me sae a voz de ti, non ves? Collo medo pecando e a voar, tiro medo pelo e díxome xa, non che deixo seguir sen min, se non me queres, se non me queres. Oio unha voz como un anxo cansado, síntome dragón, teño o peito queimado, lavo o colchón que deixaches manchado, eu quero curar e non me das deixado. Eu xa non me recoñezo cando me enfronto comigo no espello, as feridas que fixen nunca máis perdoarei. Hoxe está chovendo, parece que me conecta co que levo dentro, parece unha illa deserta. E ti, onde estás ti? Estou nun avión e busco unha porta aberta, dame igual morrerse mentres caio, estou esperta. E ti, onde estás ti? Dame moito medo quedar atrás, quedar soa cas miñas fantasmas, pero non me sae a voz de ti, non ves? Collo medo pecando e a voar, tiro medo pelo e díxome xa, non che deixo seguir sen min, se non me queres, se non me queres. Oio unha voz como un anxo cansado, síntome dragón, teño o peito queimado, lavo o colchón que deixaches manchado, eu quero curar e non me das deixado. Oio unha voz como un anxo cansado, síntome dragón, teño o peito queimado, lavo o colchón que deixaches manchado, eu quero curar e non me das deixado. Imos chegando ao final deste acto tan emotivo de recoñecemento, de homenaxe a estas 12 mulleres que representan o 2024 neste calendario no Concello de Gondomar. E se hai alguén que as coñece ben e que ten agora a palabra é o alcalde de Gondomar, Paco Ferreira.
Grazas, Paula Montes, grazas, Lucía Doval, por esta música tan entrañable. Grazas a todos e a todas que hoxe estades aquí, en especial a todo o movimento asociativo, o texido asociativo que subistedes aquí en un momento tan especial, en un día tan especial como este, a facer entrega de un ramo de flores ás nosas ben queridas veciñas e hoxe aquí homenaxeadas. A verdade que eu cando subo a este escenario e dende logo me ubico aquí e miro tantas mulleres con tantas vivencias, cando miramos este anaco de calendario, pero que encerra moitísimas cousas, moitas vivencias, moitos recordos, lembranzas, e aquí hai máis de 1000 anos, se vos xuntamos a todas. Máis de 1000 anos de penurias, de risas, de alegrías, de tristezas, sobre todo en tempos moi difíciles e moi compulsos que vos tocou vivir. As novas xeracións, por sorte, tuvémolo máis fácil, vos tuvéstelo moi difícil. En un mundo donde había moitas calamidades, moitas necesidades, un mundo machista e, sobre todo, se algo caracteriza a noso país, a Galicia, é que é un matriarcado. As mulleres fixéstedes verdadeiramente que este país avanzase e, desde logo, marcástedes un icono. Xa non quero falar das mulleres dos mariñeiros, que se quedaban aquí a criar os seus fillos, a traballar do campo, etc., sino en todo tipo de mulleres. Debemos vos tanto as mulleres, e sobre todo as mulleres galegas, que tindríamos que vivir moitísimos anos para poder devolvervos todo aquilo que fixestedes por nós. Empezando unha a unha e sin querer estenderme, porque este acto queremos facelo corto para que non os aburrades moito. Eu creo que aquí temos a Roberto do Soleiro, a súa avoa e o seu avó tiñan ese, digamos, local de comidas. Eu creo que todos os nosos pais, etc., se casaban ali. Ou era da do Soleiro, ou era da de Divina da Couta, pero prácticamente pasaban todos por ali. Iso é como decir que todos ligaban en Ramallosa Lous Mil. Pois máis ou menos sería un símil. Roberto, todos pasaban por ali. Meus pais se casaron ali, meus irmáns se casaron aí. E desde logo, pois tu avoa era unha muller emprendedora, loitadora, que sacaba un negocio adiante e que desde logo marcou un antes e un despois aquí do noso concello. Despois temos a alimentación María. Eu a María coñezoa evidentemente desde que era un neno, de ir a comprar a súa tenda, cando os homes prácticamente non facían a compra. E María sempre me decía, lle parecía raro incluso que comprara eu, entonces preguntaba se vivía solo, e era certo, porque eu en ese sentido sempre me gustou facer a compra, María. E entonces todos pasamos por aí, por a tienda de María, e María é un exemplo claro do que ten que facer o pequeno comercio en un pobo, reinventarse, traballar arreo, dar un produto de calidad, facer e chegar á veciñanza de unha maneira que non chegan a grandes supermercados ni a grandes superficies. Supo conectar ca cidadanía. E se alguén a mellorou a ela, con todos os respetos a María, son os seus fillos que nos acompañan aquí, que son verdaderas máquinas. En especial, hai un deles que non se dedica a alimentación, é un escultor. É un escultor. Eu cando miro as súas pezas de fruta, digo, hai que ser un artista para facer isto e hai que ser un atrevido para comelas, porque desde logo son tan bonitas que lle quita a gana a un de desfacelas. Pois iso é alimentación María. Carmen é unha muller de 93, 94 anos, 91, bueno, xa lle puña algún máis. 91, máis ou menos a miña idade, Carmen. É unha muller que todos os días ou todas as semanas aínda pois se prepara e se arregla para ir a ensayar a coral de Donas, a de Santa Eulalia, non? Por lo tanto, non tendrá vivencias Carmen que contar e ademais
que teña esa ilusión de que vaya aí ás tantas da noite a ensayar e de viaxes e que sea o que é, pois a verdade, Carmen, é un orgullo para nós que estés aquí, non? Casa Cándido, en Peitieiros, que non pasou por ese cruce. Non é o cruce X, é o cruce de Cándido. Ese é o cruce de Cándido, donde todos tamén fomos ali en numerosas vestes a comer. Eu, desde logo, facío sempre cando había o curro de Morgadáns ou de Peitieiros. Se iba a Casa Cándido. Baixábamos hasta ali. Cruz, que representa a parroquia de Villaza, porque aquí o que buscamos é que todas as parroquias estén representadas a lo menos con unha muller, inda que, claro, como hai 10 parroquias e 12 mulleres, pois en algún caso as parroquias teñen máis de unha. Cruz é da parroquia de Vilaza, e para min, desde logo, Cruz é unha persoa moi especial, porque eu nacín a 50 metros aproximadamente da súa casa, máis ou menos, porque eu nacín cando miña nai estaba traballando do campo. Nacín aí, aos 7 meses, así que dei pequeno, meteronme dun capacho, chamaron un taxi que tardaría unha hora en vir, me deron calor e me levaron ao Xeral, que tardaríamos máis ou menos outra hora en chegar. Meteronme dunha incubadora e saín adiante. Eu criei-me aí con Cruz e ca súa familia. E tuve a desgraza, ademais, de perder a miña nai con 8 anos. Entonces quedamos aí os irmáns e eu sempre tiño esa lembranza de Cruz de que unha muller traballadora, unha muller emprendedora, unha muller que chamaba a atención mirala co seu tractor, non? Como se decía antes, que foi das primeiras tractoristas das que sacou o carné, foi a primeira que dixo vamos a aparcar os bois e vamos a sacar o tractor á calle, non? E a labrar e tal. Entonces iso, pois, chamaba a atención dunha muller cando moitas de vós non tiñedes aínda a carne de conducir. E entonces era moi normal mirala traballando, etc., de criando os seus fillos. Entonces eu era un neno pequeno que andaba por ali e sempre me quedará esa imaxen de Cruz, de unha muller grande en todos os sentidos, pero de estatura tamén, pero moi cariñosa, e que sempre tiña para nós, me perdonades isto que eu diga, pero sempre tiña unha peza de fruta, unha pastilla de chocolate, etc. Non era unha persona moi comprometida sempre cos nenos e moi querida. E a mí sempre me quedou esa imaxen. E ainda é hoxe o día que me chama Paquiño. Entonces, Cruz, nunca me deixes de chamar Paquiño, non me chames alcalde, porque alcalde, pois pode ser calquera. Paquiño, hai que ganalo. E entonces eu quero que me chamedes Paquiño e que me chames Paquiño. Por lo tanto, gracias, Cruz, por todo que fixeche por min e por os meus achegados cando éramos pequenos e estábamos nunha situación bastante peor que hoxe. E despois, a María Gloria, eu non teño o prazer de coñecer, pois que a María Gloria está aquí a título póstumo, a súa filla, e entonces é de Borreiros, pero bueno, un prazer que este aquí, e tamén hai que lembrarse de quen hoxe non está, porque siguen estando entre nós. A filla de Julia, de Vincios, a mí me queda moita pena que non este Julia aquí. Ademais me sorprendeu, porque digo, por que non está Julia aquí? Si está perfecta. Fai frío, vaya excusa máis mala. Fai frío. Unha muller que ten tamén moitos anos, que está dura como un rillote, e está superactiva, e ainda por encima corta as aireadas, que eu tiña gana de preguntarlle como é iso e que nos explicara, pero bueno, viu a súa filla. Espero que teñas a receta de como cortalas, non? Non vas a seguir a tradición? Non? Bueno, pois pásama. Despois temos, por couso, que non se lembra de Casa Celso, Alicia? Todo o mundo. Todo o mundo, Casa Celso é máis conocido que Couso, prácticamente. Entonces, eu tamén iba ali moito, e a verdad, outro local de referencia da hostelería. Despois falarei un pouco deso, porque seguindo con Morgadáns, pois o Bar Salón. Aquel non é un cruce calquera, aquilo é o cruce do Bar Salón.
é como o cruce de Cándido. Pois Carmen tamén, isto que leva aí toda a vida, e antes eu oía decir que agora se medio xubilaba e que deixaba as fillas. Iso é mentira. Non sei se están as fillas, pero quen manda é Carmen, Eso de que manda ben, porque eu vou por ali, bueno, que deixe un pouco de corda, sí, pero que Carmen está xubilada, eso nada, olvídate. E de Borreiros, María Luisa. María Luisa tamén vou a parar primeiro porque eu creo que, bueno, eu creo que o que tuvo, retuvo, non? E a prueba foi que colleu o micro e notouse que era política, non? E que foi política e que sigue sendo porque isto se leva dentro. Pero María Luisa foi unha concelleira, unha política que eu tuve ademais a sorte de traballar con ela como xefe da policía que fun e polo tanto sei ben como era María Luisa, sei como é María Luisa do político, do personal e do ideológico incluso. E se algo deixa quedar claro María Luisa, que primeiro Gondomar, despois é a xente de Gondomar e despois o resto. María Luisa foi unha persoa que en Gondomar, eu, a ver, non o digo por quedar ben, que a mí tampouco, sabedes que non me caracteriza eso. María Luisa foi unha persona innovadora, transgresora, moi progresista en Gondomar, a pesar de que estamos acostumados, me perdonades esta licencia, de decir que os do PP non o son. Foi unha das persoas que máis loitou por as mulleres en Gondomar, por a igualdade, etc. E implantou, ademais, unha serie de servicios que hoxe, pois 20 anos despois, sigue sendo un referente Gondomar, dende o CIN, dende as políticas de igualdade, desde benestar social. Pois eso o puxo María Luisa en marcha todo, cando foi concelleira. Por un exemplo, as excursións. Boa, pero tamén lle votaba des todos. Anda, está calada. Sí, e por exemplo, hoxe onde está ubicada a policía local, ese centro, pois é un logro, entre outros, de María Luisa. É unha persoa que eu quero moito, traballei con ela, moi loitadora, moi emprendedora e, ademais, moi muller en un goberno de homes, que lle plantou cara, ademais, en todos os aspectos a todo o goberno en aquel momento. E eu creo que tiña que estar aquí, primeiro porque o merece, por méritos propios, pero ademais porque leva feito moito por Gondomar. Xo digo de corazón, María Luisa, e conforme che digo eso de corazón, tamén che pido que non volvas á política, porque senón nos farías daño. Bueno, bromas aparte, a filla de Conchita está hoxe aquí, Conchita do Conservatorio. Eu tamén tuve a sorte de traballar con túa nai, porque eu fui un funcionario deste concello. E a verdade, o conservatorio fai 40 anos, agora. E esos 40 anos, quen escribiu prácticamente o 90% das páxinas do conservatorio foi túa nai. E pasaron todos por aquí, e é unha persoa tamén moi querida, e nós tuvemos a sorte de poder disfrutar dela sempre, incluso dos últimos recoñecementos que tuvemos co conservatorio. Esa foto que sai aquí en este mismo escenario, en un acto, e Conchita era Conchita, e algún día tendremos que ter un recoñecemento específico con Conchita, e algún día mellor o Conservatorio de Música pois chamarase Conchita, pero bueno. E despois deste aplauso unánime, casi seguro que se chamará Conchita. E o neto de Alcira ten 94, 97. Claro, aí estaban os que o desfase de Carmen e Alcira. 97 anos. E tamén Alcira vive, e o que pasa que hoxe non pudo baixar porque estaba así un pouquiño pachucha. Tamén é unha excusa
unha excusiña máis pequena que a de Julia, pero bueno, unha excusa, porque podía estar aquí tamén. Pero bueno, son 97 anos, aquí está a familia, e tamén é unha persoa de Chaín que leva loitado moito. Sin máis, e despois de facer un pequeno repaso por todos vos, eu en nome da Corporación Municipal, de todos, do Concello, para nós é un orgullo tervos aquí. E eu sei que quedan moitas mulleres. A mí me dicen, quedouche de Morgadáns, quedouche... Claro, pero o ano ten 12 meses. Pero hai moitos anos. E hai que lembrarse de todas. E detrás, ademais, hai xente que ten moitos capítulos por escribir e que o está facendo moi ben. O que se trata é de recoñecer o que fai cada quen, sobre todo vos as mulleres, e a min dame moito respeto estar aquí, ao lado voso, e falar para vos, porque verdadeiramente eu tiña que ser simplemente un que escoita e quen tiña que falar sodes vos. Pero hoxe falades de maneira unísona, todas aquí, para todo Gondomar e para min, dando un exemplo, ademais do que sodes, unhas verdadeiras heroínas, unhas loitadoras, e eu só digo unha cousa: que sexades moi, moi felices, que teñades moita saúde, que os familiares os achuchen a bicos, que vos coman a bicos, que vos den abrazos, que vos queiran, e que duredes moitísimos, moitísimos anos. Queremos. Moitas grazas, e grazas por estar aquí. Non marches, alcalde, non marches, e pedimoslle tamén á concelleira de Igualdade, Nuria Lameiro, que suba, porque imos facerlle entrega duns agasallos a estas 12 mulleres. Recordamos Roberto Valverde, neto de Celsa Fernández Alonso. María Alonso Fajo. Carmen Fernández Álvarez. Aurora Pérez Lorenzo. Cruz Barros Rodríguez. María Gloria Martínez Álvarez, a filla de Socorro González. Julia Pérez Otero, a filla de Avelina Comesaña. Delia González López, a filla de Alicia Reñones, a filla de Delia. Carmen Ferreira Martínez. María Luisa López Castro. Marta Sánchez, a filla de Conchita Quintás Núñez. E Iván Vila, o neto de Alcira Salgueiro. E aproveitamos que temos o alcalde e a concelleira, pedímoslle tamén a todos os que teñen entregado os ramos que suban, e así podemos facer unha foto de familia.
Eva Méndez, Teresa Salgueira, Blanca Fernández, Soledad Couto, Águeda, Nardi, Iria, Simón, Rocío, Beatriz, Lola. E imos a pechar con música. Lucía interpreta Flowers. No los dos éramos o ideal dun bo amor. Fixemos un fogar e deixámolo queimar. Non quería deixarte, non quería marchar, pero que as vagoas puiden lembrar que eu podo mercar flores, camiñaron do mar, falar comigo de cote, do que eu queira falar. Podo ir bailar soa, podo collerme da man e amarme como non me soube chamar. Eu sei quererme, eu si sei quererme, amor. Eu sei quererme, eu si sei. O Carmen vaime ben coas rosas que atopei. Non me vou laiar máis, todo queda xa atrás. Non quería deixarte, non quería marchar, pero que as vagoas puiden lembrar que eu podo mercar flores, camiñaron do mar, falar comigo de cote, do que eu queira falar. Podo ir bailar soa, podo collerme da man e amarme como non me son, e amarme como non me son. Vete a amar. Gracias. Moitísimas grazas, Lucía, moitísimas grazas, enhoraboas homenaxeadas, grazas a todos por acudir a este acto, vémonos o ano que ven. Eso sí, antes de marchar, disfrutamos todos dunha merenda aquí para comentar e felicitar tamén a estas 12 mulleres que representan o 2024 aquí en Gondomar. Grazas.